sabedes, eu son Ana. E eu son Inés. E ademais de irmás, somos voluntarias da Biblioteca de Verín. E hoxe imos vos contar un conto que é un clásico, O soldadiño de chumbo. Esperemos que vos guste. Son un vello xogueteiro que recibín a encarga de facer uns soldadiños de chumbo. Pode que os nenos e nenas de hoxendía, con tantos trebellos mecánicos dos que dispoñedes, pensedes que xogar cun soldado de chumbo non ten graza ninguna. Pero eu, que xa son avó, aseguro vos que teño pasado tardes enteiras en batallas imaginarias, nas que sempre saía vitoriosa a xustiza. Pois ben, xuntei anacos de vellos tubos de órgano, fundinos, e co cuidado que requería tan primorioso labor, realizado todo el a man, fun enchendo os moldes. Quixo a mala sorte que errase no cálculo da cantidade de chumbo necesario. O resultado foi que un dos soldados quedou cunha soa perna. Saquei as figuriñas do molde, aqueleinas, pinteinas e envieinos ao Museo do Xoguete, que me fixera encarga, todas agás o soldadiño coxo. O certo é que sentín mágoa daquela eiva coa que nacera, froito do meu despiste, pero logo de comprobar que aquel soldado era quen de se manter tan ergueito e lanzar sobre unha soa perna como os seus compañeros sobre dúas, acordei que non tiña dereito a privalo de ser exhibido cando aos outros, así que fixen un paquete e mandei a Llariz, onde foi colocado no mesmo andel cos seus compañeiros. Ao caer a tarde, ao marchar a xente e pechar o museo, un alento de vida percorreu as figuras colocadas nos andéis. A orquesta comezou a tocar e todos os xoguetes cobraron vida. Primeiro, o neno que vende os xornais, que anunciaba «Extra, extra! Vía libre!». Logo dos saúdos, o soldadiño mira ao seu redor e queda engaiolado ao descubrir a figura máis feitiña da sala, a bailarina, que executa uns delicados pasos de danza. O brillante que leva no colar estintila ata deixalo cego. A fermosura e o donaire daquela figura fan que no interior do soldadiño empecen sentimentos para el descoñecidos. Por iso non apartaba a vista dela, que sabedora dos seus encantos, deu en bailar. Aquela bailarina fixena eu fai anos, para a única filla dos señores Aguasantas, que xogaba seguido con ela, e chamáballe Aldina. A vella que vende castañas soubo ler no brillo dos seus ollos e advertirlle: «Esquece o que pensas, rapaz, amor e maxestade non fan irmandade». «A bailarina faltalle unha perna como a min», dixolle o soldado. «Non, home, non, que lle ha de faltar? Tena debaixo da saia. Cando baila, sostense en riba dun solo pé», dixolle a vella. Que ben baila, gustaríame coñecela, suspira o soldadiño. Iso hache ser ben difícil, neniño. A nós cómprenos este andar. Aqueles xoguetes non son como nós, remata a castañeira. Ten razón, os xoguetes do andar superior pertencen a outra caste. Pero a bailarina tampouco lle quita ollo ao soldado, que decide buscar a maneira de chegar onda ela coa axuda do cigarrón. A vella das castañas avisa de que ten que desconfiar. Mal lle vai a ovella que con lobo se aconsella. O soldado dubida. Non se fía daquela máscara, pero ten que reunirse coa bailarina como sexa. Sabe que xa non pode estar separado dela. Para convencelo, o chocalleiro fai a proba cunha centola, que vai caer xusto aos pés a rapaza, que se asusta. Convencida, o intrépido soldado senta na cazola. O cigarrón dálle voltas á corda, tensa o brazo da catapulta e soltao. Desde o seu andel, Aldina observa impotente como o soldado cae por unha fenda do enreixado do chan. Foi dar a un solto cheo de cachifallos. Despois do susto, decide explorar e descobre a unha araña, que se esforza inutilmente por liberar a pata que ten pegado ao chan. O mozo ofrécelle axuda, pero o bicho colle moito medo ao ver o fusil. Tranquila, non che vou facer mal ningún, dille, e coa axuda da baioneta logra liberar a araña, que corre a agocharse. Agora ten que conseguir volver á sala do museo. O desteimido soldado non hai cousa que se lle poña por diante cando se trata de chegar onde a súa namorada, e comezan a vear polas caixas amoreadas,
pero eran moito máis difícil do que el pensaba, e cae. A araña decátase do que el pretende e decide axudalo. Enróllalle un fío no van e vaino subindo, pasa polo enreixado e consegue introducirse na sala do museo. El amósase agradecido, pero aínda lle queda o peor da angueira. As súas miradas carón del onde está a bailarina e as que ela lle devolve descobrenlle a araña o sentimento que ambos comparten. O vendedor de xornais anuncia o que está a suceder. Últimas novas! O soldadiño caeu do chan e está subindo para onde a bailarina. O mariñeiro, asombrado por tanta fouteza, admírase. Recoiros, deuchelle forte. E a bella castañeira explica: non hai pan sen afán. Vos que credes? Poderá o soldadiño de chumbo reunirse ca súa querida bailarina? Nós xa rematamos, non vos imos contar o final deste conto. Se queredes sabelo, tedes que ir á biblioteca e lervos o conto. E ata aquí o conto de hoxe. Esperemos que vos gustara. Nos despedímonos. Vémonos pronto. Adeus!